Ola. Hoxe quería vos falar do efecto espello. Que é o efecto espello? É un concepto en psicoloxía que suxire que os aspectos da nosa propia personalidade que non aceptamos ou que non reconocemos, cando os vemos nos demais, provócanos unha reacción automática de rechazo. En outras palabras, as características que atopamos irritantes ou inaceptables en outras persoas poderían ser un reflexo das nosas propias inseguridades e conflitos internos. Para ilustrar eso, vou vos contar unha historia que pasou auténtica, que pasou hai 30 anos. Hai 30 anos, a asociación que producía a Radio Galega na Xenebra editou unha revista por medio da axuda do xornal A Nosa Terra, extinto hoxe, e de outras personalidades. Editou unha revista que sacamos solo 2 ou 3 veces, que se chamaba Diáspora. Pois nunha desas revistas eu escribín un artigo que se titulaba A traxedia de Moncho Fungueirín. Evidentemente que era unha crítica personalizada nese persoaxe ficticio da emigración, da vida do emigrante. Foi publicada nesa revista e hoxe podedela ver no web chucho.org. Eu tamén a puxen para a ilustración no meu Facebook. Pois ben, editamos esa revista e cando saiu veu-na presentar aquí na Suíza, por toda a Suíza, 3 persoeiros: o xornalista San Carvalla, o editor Pepe Puga e o escritor Carlos Casares. E resulta que por primeira vez foron a Zurich e presentaron en Zurich. E ali no centro que a presentaron había moita xente para a ocasión e ao distribuir a revista a xente abriu-na e viu o meu artigo, porque resaltaba. Entón, que pasou? Que houve xente que empezou a criticala, pero dunha maneira moi violenta, moi forte, dicindo que non era normal que eu escribira a vida dese home así, que eu relataba as miserias dun pobre emigrante, e que, como por azar, a maior parte da xente reconociu en Moncho Fungueiriño unha foto de un xoven, relativamente xoven, bailando cunha vella. Esa foto, evidentemente, que era unha foto dun turco que vivía e traballaba en Xenebra xa había tempo, xa non estaba. E que, en principio, non o podía conocer tanta xente, pero eles afirmaban que conocían, que non era normal que eu puxera unha foto que non respetara a imaxen dese tal Moncho que todo o mundo conocía, e que é inaceptable, etc., e cabreáronse moito, algún hasta rompiu a revista, coa rabia. Esa violencia, pois, foi remarcada, evidentemente, sobre todo polo escritor Carlos Casares, que despois veu a radio, po outro día, veu a Radio Galega de Xenebra, onde foron entrevistados ele, San Carvalla e Pepe Puga, e falamos da revista, falamos desa situación en Zurich. Entón eu decíalle, pois, falando dese evenimento en Zurich, eu decíalle a Carlos Casares, pero se ese tipo non existe, é un persoeiro ficticio, non existe. E díxome Carlos Casares unha cousa que me quedou para sempre, fai xa 30 anos, e quedou-me para sempre eso de dicir: hai moitos máis Moncho Fungueiriño do que tu crees. Casi un alto porcentaxe de galegos na emigración corresponden ao relatorio que te fixeches de Moncho Fungueiriño. E de feito,
Xumel, de feito, ti mesmo, ao final do teu artigo, pós, eu também sou Montes Fungueirinho. Leiam o artigo e reconheçam nele que aí houve um efeito espelho enorme. Eu reunindo feitos que foram reais, pero que pertenciam a vários persoeiros, a várias pessoas. Eu colhi vários emigrantes e personalizei os feitos que foram individuais numa só pessoa para dar-lhe sentido ao relato. Então, perguntemo-nos que esse efeito espelho que eles viram no Montes Fungueirinho, e a ofensa foi efetivamente esse efeito espelho que eles tinham interiorizado e queriam esquecer esse aspecto da sua própria vida. Então, Montes Fungueirinho também pode ser tido.